El discurso de la teniente alcalde fue sin duda el más tajante. Isabel Pérez pidió a los concelleiros del PP, que en 2003 votaron el PSOE y hoy siguen en el concello, que entreguen sus actas. José Luis Baltar Pumar, Enrique Novoa López, Francisco Javier Rodríguez Novoa, Aurelio Gómez Villar e Odilo Masid González, que formaban parte daquela corporación. Eles son responsables. Non son os únicos responsables, como ben decía, porque este concello remitiu a Xunta e foi aprobado polo señor Feijó. Son responsables da situación no que nos atopamos, da situación no que se atopa esta cidade e, como decía antes, por responsabilidade e por ética política, deberían presentar a súa renuncia á acta de concelleiros. Áurea Soto recurría a la hemeroteca. Decía o señor Novoa, esta consiste, o tempo, como sempre, é interesante esta frase, señor Novoa, e o tempo, como sempre, vai poñer a cada un no seu sitio. Baltar dice que el plan xeral de Ourense pode corrixirse en 3 meses e suspender la redacción del novo plan. Que la Xunta retire su apoio al novo plan general para Ourense. Enrique Novoa recomendará a Alberto Núñez Feijóo, cando chegue o momento de resolver e de facer con el planeamento ourense, que se manteña o plan xeral actual. El PP tiene una solución rápida, pues pensamos que los errores judiciales del plan son fácilmente subsanables. Non é posible, non é posible gobernar esta cidade en unha situación normal, cando a oposición non traballa, non fala dende a responsabilidade e a seriedade. El portavoz municipal respondía: esa é a nosa forma de velo, como tamén a nosa forma de velo que non nos faríamos que van facer vostedes un novo plan. Pero esa é a nosa idea política. Facer política con rencor e facer política sempre mirando polo retrovisor non nos leva a nada. A nos parece que este pleno era un pleno para falar de política de presente e de futuro, e asumindo responsabilidades.